que vou cumprindo xunto con o meu equipo. Visitamos de modo oficial nestes anos o 70% dos concellos. Visitei eu, con eles visitámonos todos. Sexa para supervisar obras financiadas pola institución provincial, como para facer visitas oficiais aos concellos ou participar de eventos organizados polas entidades locais, públicas, privadas e de todos os ámbitos. Neste 2025 xa son preto de medio cento as visitas realizadas pola presidencia aos concellos. A esta actividade por toda a provincia compre engadir outro compromiso que asumín, como foi prestar a especial atención á comarca de Valdeorras. Facémolo desde a Casa Grande de Viloria, no barco de Valdeorras, onde grazas á colaboración da Xunta de Galicia dispoñemos desde setembro, prácticamente inmediatamente despois de tomar posesión, da primeira sede da Diputación de Ourense fora do Pazo Provincial. Nesta sede canalizamos a voz de toda a comarca, recollendo con visitas periódicas o sentir do mundo municipal e dos ámbitos económicos, social, cultural ou deportivo, sempre coa inestimable axuda da nosa diputada delegada por esta zona, Mari Carmen González Quintana. Falamos, pois, dunha intensa axenda de traballo con presencia en todo o territorio e avalada tamén polos datos de participación e asistencia aos actos.